Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Os imos a falar de Vigo, de historia de Vigo e de viguismo. E para iso temos con nos Antonio Giraldez, membro fundador do Instituto de Estudios Vigueses. Benvido. Hola, bons días, Ana. Estás aquí porque o Instituto de Estudios Vigueses cumple 35 anos, non? Estamos de cumpleanos, cumplimos 35. Que di a letra dun tango que 20 anos non son nada, pero 35 xa son algo. Aí hai unha trayectoria. A verdade é que son 35 anos, pero bueno, se fixo tan imprescindible, ¿no?, na vida cultural da cidade que xa parece increíble imaginar un Vigo sen o instituto. Eso é bo, eso significa que hai unha demanda, por unha parte, que para nós se convirte en exigencia, para dar o mellor de nós mesmos, e por outra que o coñecemento da propia historia, a través de nós, tamén chega á cidadanía. Coñecernos a nós significa tamén coñecer as cousas que nós facemos, e incluso a publicidade de nós chega no sentido de que cando convocamos actos, a parte boa é que lle interesa a xente, a parte mala é que queda xente fora. Bueno, ti foches parte desos membros fundadores, non, dicías 19, que deron o paso para crear un instituto que era o que lle faltaba a Vigo, non? Efectivamente, a mí me gusta pensar que hai unha historia a partir do 13 de maio de 1991 que comeza cando botamos a andar, pero tamén hai unha prehistoria e hai que recoñecer os compañeiros que empuxaron para que o Instituto nacera, non? E iso comezou ata en 1978 co primeiro empuxón de Andrés Martínez Morás, que era o presidente do Colexio de Titulados Mercantís, que expresou ata dous alcaldes, a García Piché e a Emma González Bermello, a necesidade de que Vigo tamén contara con un Instituto de Estudios local. E despois, 5 anos máis tarde, en 1983, outro empuxón. Gerardo González Martín, dende un artigo na Voz de Galicia, decía que xa era hora de que tal cousa ocurrira, e 3 anos despois, en 1980, pois, que che dixen, 83, pois 85, tamén outro membro, e ademais de membro, director do Arquivo Municipal de Vigo, cronista da cidade, Lalo Vázquez Gil, que lle expresa ao alcalde que habería que facer algo para que o Instituto nacera. E é precisamente ese alcalde que existe na época de Lalo Vázquez Gil, Manuel Soto Ferreiro, co que nacemos e coa concelleira de Cultura María José Porteiro nun acto na Casa das Artes o 13 de maio de 1991. Porque o Instituto de Estudios Vigueses ocupase de moitos ámbitos, non? Cal é a súa función? Eu penso que a función é, como casi indica o nome, estudiar en distintas áreas de coñecemento Vigo. Pode ser estudiar pois a economía, pode ser o dereito, a arqueoloxía, a historia, o patrimonio, as artes plásticas, pero ademais de estudiar, divulgar. É dicir, ten esa doble función, facer estudios vigueses e divulgalos. E divulgalos, para iso temos pois unha revista que é anual, que existe dende 1995, fíxate, botamos a andar no 91, pero a revista agardou 4 anos, e agora nunca falta. Esa revista que é o Glaucopis é co que pechamos o ciclo das actividades e as publicacións de cada ano. E ademais da revista, é o Instituto de Estudios Local de unha cidade que non é capital de provincia que máis libros publica cada ano. Porque moitos artigos desos que aparecen en Glaucopis despois invitan, ¿no?, a unha profundización, a profundizar no tema, a unha publicación. Para investigadores e para xente interesada no coñecemento. E moitos deles acaban sendo logo autores de libros de máis ampla extensión, e ademais de libros, e ademais de artigos, dende 2018 temos o Fórum. O Fórum é un formato diferente que tamén sirve para espallar o coñecemento. En este caso, a través de conferencias, mesas redondas, paseos guiados, era o clásico, por exemplo, todos os anos, e sigue sendo comezar con un concerto. Aí temos ao membro Alejo Amoedo, que ademais de ser membro do Instituto de Estudios Vigueses, catedrático de música, membro do Consello da Cultura Galega, é un excelente pianista. E con a mezzosoprano Nuria Lorenzo, pois todos os anos que enchemos de música a biblioteca da Escola de Artes e Oficios, para nós é o comezo de poñernos a andar. E os paseos guiados, era un clásico todos os anos o paseo en barco pola ría para explicar cousas diferentes con percorridos diferentes. Este ano cambiamos o percorrido de mar por un percorrido de terra con 2 autobuses e nos quedou moitísima xente que non puido subirse ás 55 plazas que tiña cada autobús. Porque o Instituto como funciona? O sea, ten socios, ten colaboradores, despois vai dirixido, ¿no?, a toda a cidadanía. Como funciona? Ten membros? Non somos unha sociedade de socios que teñen cuota, sino membros que traballan nesas distintas seccións ou ámbitos de coñecemento que falábamos.
a partir do orzamento que nos dá o Concello, nos aproveitamos ese orzamento para esas publicacións que che digo, para o fórum, e tamén, en moitas ocasións, colaboramos con outras institucións para poder chegar máis lonxe que ese propio orzamento, non? Bueno, en todos estos anos, supoño que habería momentos de euforia, ¿no? Con temas especiais, momentos menos alegres. Como foi? Os momentos menos alegres sempre son cando desaparece algún membro. Isto é así, é unha das partes menos agradables que ten ser membro do Instituto, ver como outros deixan de estar contigo, pero nos pensamos que deixan de estar no sentido físico, pero non noutro sentido. Na memoria de nos están, por suposto, e no coñecemento que nos espallamos tamén, porque a súa pegada vai chegar en forma de libros, vai chegar en forma do traballo que fixeron na nosa sede, e cada un deles fixo algo polo Instituto e forma parte do ADN do propio Instituto. Eso é a parte, digamos, máis negativa que ten ser membro do Instituto, ver como outros deixan de estar físicamente. Pero hai moitas cousas que fixemos e outras que estamos a facer e outras que faremos. Por exemplo, eu lembro cando colaboramos con Mercantil, hoxe sede da Fundación Celta, verdad?, para dotar premios de reconquista en relatos que facían os escolares e nos os corrixíamos e formábamos xurado, pero dotaba económicamente pois o propio Mercantil. E mira, é curioso porque a finais de maio, cando eu estaba nesa sede agora da Fundación Celta, me lembraba que agora estábamos facendo un coloquio sobre as orixes do deporte en Vigo, con varios membros aportando cada un a súa visión de o que era a prehistoria do Celta e o Celta, e me lembraba que nese mesmo salón fixemos algunha presentación de libros e fixemos, por suposto, a entrega daqueles premios Reconquista. Distinta orixe e función da sede, mesmo lugar e distinta función para nós. É como chegar a todos os ámbitos da cidade, non? Pouco a pouco. Ten que ser así, e colaborando con distintas institucións, e ademais temos un fermoso proxecto que naceu este mesmo ano, que Tendendo Pontes, no que buscamos traballar en cooperación con outras asociacións que tamén traballan pola cultura en Vigo. Bueno, se fala de Vigo, en moitos estudios de Vigo, de toda a Bisbalna, pero hai algún tema que quede aínda así, por tratar? Pois nós estamos pensando que neste ano outra das novas facetas que temos, que son os coloquios ao redor de grandes temas, é algo que faltaba por facer. O fórum ten un formato que imos a seguir con el, verdad? Mesas redondas, conferencias, paseos guiados, pero queremos traballar ao redor de varios eixos. Entón temos para setembro o tema do mar, traballado directamente coa autoridade portuaria. Teremos tamén o tema da música, traballamos o tema do deporte co Celta. É dicir, fai nada, estivemos traballando co Círculo de Empresarios porque nos deixaron a súa sede para a presentación dun libro moi interesante sobre un empresario do espectáculo en Vigo, Isaac Fraga, verdad? Entón, traballar con distintas sedes, traballar con distintas institucións é algo que non facíamos o mellor tanto e cada vez faremos máis, penso. Porque, bueno, o Instituto de Estudios Vigueses ten unha sede onde gada todo o seu patrimonio material, non? Toda a súa biblioteca, que está en Cánovas del Castillo, pero, bueno, ata chegar aí, houbo que pasar por moito, non? Houbo que ir de unha sede a outra, sobre todo porque iso é parte da nosa historia. A verdade é que comezamos nun acto en 1991 na Casa das Artes, ali se pensou que iba a estar o Instituto, e non foi tal, porque daría pouco estábamos estrenando a Universidade Popular, hoxe Escola de Artes e Oficios, paramos moi pouquiño ali, e de seguido, como formábamos parte da Fundación Pro Vigo, acabamos compartindo con esa fundación un local que tiñan na Plaza de Compostela, a Biblioteca de Jaime Solá. Ali estivemos un tempo, ata que no ano, penso que 2002, fomos ao edificio Asefal, compartindo con outras asociacións o seu uso, ata que, como esas mesmas asociacións, deixamos de estar ali no ano 2010. Entón, no ano en que deixamos de estar no edificio Asefal, comezamos a ter unha sede que é actual, pois tivemos unha especie de peregrinaxe por cafeterías nas que nos reuníamos ata topar mellor ubicación. Xa no ano 2011 o Concello deixa que teñamos os libros na antiga Escola de Hostelería en Cánovas del Castillo 2, os libros, o arquivo, e nos reunamos na sede do que entón era o rectorado, agora é de Zona Franca, ali no Areal, na antiga casa de Fernando Carreras, que foi de todo, Banco de España, de todo. Dende o ano 2012, xa o Concello entendeu que os libros debían estar coas persoas, e libros e persoas estamos entón no edificio da antiga Escola de Hostelería,
ali, enfrente do Porto Pesqueiro do Berbés, Cánovas del Castillo 2, ocupando 2 andares. Pero como somos moi ambiciosos, e porque confía cada vez máis xente en nós, porque nos traen legados que son familiares e que teñen que ver coa historia de Vigo, libros, documentos, cada vez nos queda máis pequeno ese espacio. Entón necesitamos crecer. E para crecer lle pedimos ao Concello a colaboración para ir máis alá do espacio que temos, porque se nos queda pequeniño. Claro, porque o Instituto está aberto a todos, ¿no? Investigadores, a cidadáns. E cada vez máis, porque antes abríamos un só día, e agora abrimos 3 días pola tarde, un pola mañán, luns, martes, mércores pola tarde, xoves pola mañá. É un lugar de encontro para investigadores que queren saber máis da historia, por exemplo, de Bouzas. Había un home que viña por ali con frecuencia, temos xente que está facendo traballos fin de grado, temos incluso persoas que están traballando na universidade e que veñen a facer ali unhas prácticas, e iso ten que estar aberto, porque é un lugar de encontro, é un lugar de traballo, pero claro, como cada vez recibimos máis legados e cada vez hai máis xente que sabe de nós, eso ao final é unha exigencia para nós e de nós para o Concello. Claro, o sea, necesitan espacio para expoñer. Bueno, supoño que o Instituto de Estudios Vigueses acabou con esa lenda negra de que Vigo non tiña historia, non? Efectivamente, nós primeiro estamos convencidos de que Vigo sí ten historia e tamén que algo pintamos nós nesa historia, por lo menos na parte de investigación e divulgación. E penso que pasados uns anos, 35, pasados estes 35 anos, é difícil que algún dos nosos libros non sexa leído por algúns dos cidadáns de Vigo que saiban de nós e que saiban do que nós facemos. De feito, unha proba é que hai libros que se esgotaron, houbo que reimprimílos, e van por segundas e terceiras edicións, e iso tamén crea unha dinámica moi interesante, non? É saber que o que faz ten acollida, e esa acollida se convirte en feedback para ti, volver a facer cousas para responder á expectativa. Bueno, Antonio, moitísimas grazas por acompañarnos. Solamente lembrar que hoxe martes o acto, ¿no?, de conmemoración destes 35 aniversario do Instituto de Estudios Vigueses, en que estamos todos, ¿no? No Marco, estades invitados ás 19:30 no Salón de Actos do Marco, ali en Príncipe, para que sexamos cómplices do voso apoio, de que nos sentimos arropados e que, porque nos sentimos tamén cómplices, daremos máis no futuro como no presente. Pues moitísimas grazas. Grazas a ti, Ana.